Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Estamos ca información na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe, venres, día 21 do mes de novembro, pois imos a falar de que mañán hai sábados de baile, o domingo hai teatro familiar, esgotáronse as plazas para a excursión a Vigo e a semana que ven celebrarse o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Saberemos tamén a programación do Nadal e hoxe, venres, están a tempos que nos sigan no informativo, especialmente do mediodía, ten lugar a presentación do fotolibro de Alberto Sánchez Regueiro. Falaremos da renovación do DNI, das actividades culturais e deportivas, en este caso tamén de as instalacións e das axudas que dá o Concello. Falaremos da oficina de rexistro clave, do termalismo do Inserso e repasaremos os partidos da fin de semana dos nosos equipos de fútbol xa para mañán sábado e pasado mañán domingo. Por último tempo, nos din que xa de cara a mañán entra unha nova fronte que vai a traer nubes e precipitacións. Como decíamos ao principio, mañán sábado hai unha nova edición de Sábados de Baile. Será de 7 da tarde a 10 da noite, mañán sábado, no edificio social de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho, na primeira planta. Será o dúo Matices os que amenice e poñan a música, todos os demais, os asistentes, poñerán a diversión. Mañán sábado, día 22, de 7 da tarde a 10 da noite, Sábados de Baile. Mais temas, pasado mañán, domingo, hai teatro familiar. Este domingo, día 23, este domingo que ven, ás 12 do mediodía, no Auditorio Municipal de Cerceda, con entrada gratuita, hai teatro familiar. A compañía Tarabela Creativa ofrece a súa obra Idea. Idea é a historia dunha nena de Mariña, unha nena que grazas ao aburrimento se converte en idea. O seu pensamento ten forma de tarabela de cores, unha tarabela de 2 metros de altura que cada vez que xira fai que se lle vayan ocurrendo moitas ideas mentre xoga na súa habitación. Unha bonita e interesante obra de teatro familiar para todos os públicos e que será este domingo ás 12 do mediodía no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. Xa de cara ao Nadal, o Concello de Cerceda organizou, igual que o ano pasado, unha excursión, unha viaxe a Vigo para ver as luces de Nadal, que xa está completa. Xa se completou prácticamente nos primeiros días, aínda que se estaba pendente de si se engadía algún autocar máis dos dous que xa están completos. O Concello organizou esta excursión para o luns 22 de decembro. Luns 22 de decembro, excursión a Vigo. Primeiro visitarán os que xa vayan a ver a bodega de Paco e Lola, despois xantarán todos xuntos e pola tarde farán esa ruta das luces de Nadal de Vigo. Regresarán sobre as 8:30 da tarde, o precio era de 22 euros e, como decimos, as inscripcións xa están completas. A semana que ven é o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres e o Concello conmemora ese día, o día 25N, o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres, con unha andaina que se vai a realizar, que se chama Cerceda Camiña contra a Violencia á Muller. Vai a ser ás 10:30 da mañán dese martes, polo paseo fluvial e pola Vía Verde. Ás 12 do mediodía hai unha lectura dun manifesto. Os interesados poden inscribirse no teléfono 981 68 50 01 do teléfono de Servicios Sociais do Concello e incluso as persoas que, por exemplo, participen nos obradoiros de memoria poden anotarse directamente coas monitoras. Eso será o 25N, o próximo martes. E o Concello programa tamén o Nadal. Queda pouco para o Nadal e o mes que ven e o Concello ten diferentes actos programados. O primeiro deles, por orden cronolóxico, será o 29, o sábado 29 deste mes de novembro, cando teña lugar o encendido das luces do Nadal, que serán nos campos da Feira de Cerceda e no campo da Feira das Nenas da Silva. De 6 da tarde a 8 da tarde, ese sábado se celebrará o encendido das luces. Logo, xa máis adiante, xa o xoves 18 de decembro, visitará un ano máis Papá Noel os escolares de Cerceda, dende a escola infantil
ao Colexio Cruce, Celso Emilio Ferreiro, e tamén visitará os maiores, o centro de día e fogar residencial de Cerceda. E por último, o día 5, víspera de Reis, terá lugar a cabalgata e a recepción das súas majestades os Reis Magos. A cabalgata comezará sobre as 4 da tarde con un percorrido polo Concello e logo ás 7:30 será a recepción no Auditorio Municipal de Cerceda. Máis temas. Hoxe chegou o día da presentación do fotolibro de Alberto Sánchez Regueiro. Hoxe, venres día 21, ás 8 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda, terá lugar a presentación de Silencios. Así se chama o libro de Alberto Sánchez Regueiro, un fotolibro chamado Silencios, que consta de 240 páxinas e 198 fotografías realizadas durante 20 anos e foron seleccionadas entre 80.000. Un libro que fala do silencio como espazo vivo e do amor como forza que construye a vida real. Parar, observar e calma é o que di neste libro. Fotografías que acompañan o silencio, texto e fotografía funcionan como un só corpo. Alberto o que quere é que aqueles que o lean se miren e se poidan recoñecer. O libro se poderá mercar a partir de hoxe na súa web persoal ou en librerías independentes de Galicia. Recordamos tamén que se vostede quere renovar o DNI, que sepa que se pode facer o mércores 3 de decembro. O mércores 3 de decembro unha unidade móvil da Policía Nacional estará en Cerceda para renovar o DNI e tamén o pasaporte, se así o precisan. Poden e deben coller cita para elo. Teñen que facelo na planta baixa da Casa do Concello, nas oficinas da Policía Municipal. Ali daranlle cita e hora para renovar o DNI o día 3, mércores 3 de decembro. Hoxe voltamos a falar das actividades culturais e deportivas, pero en este caso vamos a falar das instalacións deportivas que temos no noso concello, como están na actualidade, e tamén das subvencións que hai para actividades culturais e deportivas e dos cartos que destina a todo isto o Concello de Cerceda. De novo, falamos con Óscar Golán, concelleiro de Deportes. As instalacións, ahora mesmo, sabemos que estamos con varias en obras, non? Estamos tamén con obra para nós tamén moi importante, que é o cambio do céspede do Roxo, non? Porque sería aí para... están en fase de contratación, vale? Aí tan pronto pode salir esa fase de contratación xa empezar para cambiálo, que creemos que sí que é unha necesidade, é moi importante facer eso, porque aí ao final é o que conleva un pouco os entrenos de todos os equipos, non? Eso, e partidos. E partidos, ao final de todo o fútbol base, de todos os primeiros equipos e tamén dos outros equipos, tipo o Rodís, San Martiño e Queixas, que tamén fan ademais do cercedense, uso desas instalacións, non? E, bueno, tamén estamos co Outeiro, non? Co campo do Outeiro, está aí xa en obras. Xa se poden ver. Xa se poden ver as obras aí feitas, xa está co tema da grada, e despois xa hai que pasarse a parte do céspede, non? E a iluminación, e tamén co do agro, co do agro, non? En Rodís, que ao final tamén se fixo o desmonte todo, e agora, poquinho a pouco, pois tamén ir empezando a facer drenaxe para empezar xa a seguir co que é co céspede, non? A ver se para a próxima temporada xa podemos ter algo máis listo, porque para nós é moi importante, ante a demanda que nos fan que haxa tantos equipos e tantas categorías aquí, porque non podemos falamos de todo, pero tamén hai que decir que tamén está a Peña Meirama, tamén fai uso do campo do Roxo, non? E algunha veces, que ainda que pareza que non, pois que tamén o equipo da Villarda, que tamén nos pide algunha instalación desas para poder usalos. O pabellón da Silva, como decías, que usa a Atlética da Silva, non? Ademais de outros actos, aquí tamén no pabellón de Limeixa, no pabellón daqui de Cerceda do Fernando González Laxe, tamén está o que é todo referente ás actividades semanais, non? Referente a que aí podes facer, por exemplo, creo que patinaxe, creo que se fai xinaxe rítmica, non? Ao final, creo que igual que a zumba, ao final temos todo moi usado, e o cal nos gusta, vamos, que se use, que estén en bo estado, e evidentemente sempre intentamos que así o estea, non?
E para todos estes clubes, estas asociacións, falábamos non só de estas actividades, sino, como vostede decía, atletismo, Peña Meirama, sociedades venatorias, todo isto, vostedes convocaron unhas subvencións ano a ano, xa remataron fai uns días o plazo para presentalas, non sei se siguen apostando, creo que aumentouse a cantidad destinada a estas subvencións, incluso para deportistas, non? E AMPAs. Sí, AMPAs, sí. A ver, nosa parte da axuda que damos, que creo que tamén é importante, así nos lo dicen, non? Nós, evidentemente, tamén para eses eventos que sempre temos esa axuda diaria, esas cousiñas, non? Porque, ao final, o mantemento dunha instalación tamén é unha axuda diaria que podemos ter, e eso. Pois sí, este ano estáse cada ano subindo un poquinho esa subvención, non? As subvencións, máis ou menos, ahora mesmo, subvencións nominativas, subvencións comisión de festas, as subvencións de concurrencia deportiva, non? Competitiva, e tamén o que conleva todo eso, como ben dixeches, AMPAs, venatorias, cazadores, todo eso, además de todos os clubes que hai, porque motor, sí, motor, estamos falando tamén de pádel, non? Da atlética, como falamos, pois todo eso, pois estamos preto dos 255.000 euros que se dan anuais este ano, vale? Saliu fai pouco a convocatoria, non? A convocatoria para que se presentaran, además das que se presentaron, pois agora están en trámite, ou sea, están mirando, e pronto se vai dar para que xustifiquen, non? As que se otorguen, non? Os que se otorguen, vamos, eso mesmo. Ben, pois... Sí, casi, eu creo que recordar que poden andar sobre 154.300 euros, por aí anda, máis ou menos. Que ano a ano vai subindo. Sí, está, que todos os anos estamos subindo algo, e, bueno, queremos que é unha importante suma de diñeiro, pero queremos que tamén é bo, vale? Queremos porque, ao final, que poidan ter tamén, que iso todo redunda en todo na veciñanza, non? Que poida haber atos, que poida haber eventos na dinamización, non? Nós queremos importante poder dar tamén esas axudas, evidentemente. Continuando co informativo, lembramos que o Concello de Cerceda dispón de unha oficina de rexistro clave, é dicir, aqueles que queiran obter o certificado de rexistro clave poden optalo directamente chegándose a casa do Concello, e ali un empregado público pois recoñecerá o seu DNI e tamén con un número de teléfono móvil, pois chegará a mensaxe de benvida ao sistema clave, un sistema clave que permite a identificación ante as diferentes administracións públicas para realizar trámites digitais. E tamén, por último, falamos do termalismo social do Inserso, porque ten aberto o plazo para o Inserso, o termalismo do Inserso, para a próxima temporada, para o ano que ven, 2026. A primeira das quendas, que vai de febreiro a agosto, ten o prazo aberto ata o 4 do próximo mes de decembro, e a segunda quenda, que vai de setembro a decembro, o prazo aínda remata o 15 de maio. Se queren solicitalo, poden facelo a través dos servicios sociais no Concello de Cerceda. Poden pedir cita no 981 68 60 68. En canto á páxina deportiva, falamos dos partidos da fin de semana, de mañán e pasado mañán, dos nosos equipos en fútbol. Na primeira categoría, Galicia, o Queixas, que ven de perder pola mínima contra o Tordolla, vai a xogar na casa. Queixas Praíña, o partido é o domingo, ás 4:30 no campo da Revolta. Un fortín para un Queixas que pretende que sexa así e seguir mantendo eses postos na tabla na parte media alta. Pola súa parte, na terceira categoría Galicia, os tres equipos teñen os seguintes partidos. Teixeiro Atlético Cercedense. O partido é o domingo, ás 4:15 no campo do Carregal en Teixeiro. O Samartiño xoga na casa contra o Coirós. Samartiño Coirós xoga o domingo pola mañán, ás 11:30 no Roxo. E o Rodís tamén xoga na casa, pero o domingo pola tarde. Rodís Aranga o domingo pola tarde, ás 6 no campo do Roxo. No fútbol femenino xogan tamén o domingo Curtis Atlético Cercedense femenino. O domingo ás 12 do mediodía no campo novo de Curtis, un Atlético Cercedense líder da categoría. Os xuvenís xogan fora da casa. 11 Caballeros Atlético Cercedense xuvenil xoga mañán sábado ás 4 da tarde no campo de Lendoiro.
Os cadetes tamén xogan na casa mañán sábado, Atlético Cercedense Cadete Curtis, mañán sábado ás 8 da tarde no campo do Roxo. Os infantís xogan na casa tamén mañán sábado pola mañán, Atlético Cercedense Infantil Pallosaco B, mañán sábado ás 10 da mañán no campo do Roxo. Os alevíns, o equipo A xoga na casa, Atlético Cercedense Alevín A, Olímpico B, mañán sábado a 1 da tarde no campo do Roxo. O equipo B xoga en Abellá, Abellá B, Atlético Cercedense Alevín B. Xoga o domingo, ás 11:30 no campo do Vedral. Os benxamíns, o equipo A xoga na casa, mañán sábado, Atlético Cercedense Benxamín A, Sada B. Mañán sábado, ás 12:15 no Roxo. E tamén xoga mañán sábado o equipo B, Abellá, Atlético Cercedense B de Benxamín xogan fora da casa o sábado, mañán ás 10:30 no campo do Vedral. Os máis pequeniños, os prebenxamín, xogan mañán sábado na casa. Atlético Cercedense Prebenxamín, Victoria B. Mañán sábado ás 12:15 no Roxo. No fútbol de veteranos dos maiores, na segunda división de veteranos, o líder, o San Martiño, xoga en Pallosaco. Pallosaco San Martiño, mañán sábado ás 6 da tarde no campo municipal da Laracha. E xoga o domingo o Cerceda, fora da casa, Santa Margarita, Cerceda de veteranos, o domingo ás 12:30 no campo de San Pedro de Bisma. Na segunda B de veteranos, o Rodís xoga fora da casa, Obrero Rodís xoga mañán sábado ás 4 da tarde no campo do Condús. Sorte a todos eles. E rematamos cas previsións do tempo para mañán sábado e para domingo. Un centro de baixas presións moverase preto da nosa comunidade. Para mañán sábado achegarános inestabilidade. Os ceos van a estar moi anubrados e as chuvias comenzarán durante a mañán por o litoral noroeste e iránse estendendo a partir do mediodía por toda Galicia. As temperaturas experimentarán un lixeiro a moderado ascenso e en os ventos van a soprar de suroeste moderados en xeral con intervalos de fortes no litoral norte. Pois co tempo rematamos o informativo, nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris, na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.